Ante o aumento dos contaxios e as portas dunha fin de semana especialmente complicada polas festividades de defuntos e de Todos os Santos, Sanidade toma medidas. Dende esta tarde quedaron pechados de xeito perimetral os concellos de Pontevedra, Poio e Marín. Limitamos os movementos de entrada e salida na Galicia urbana, poñemos especial incidencia nas características deste fin de semana e en particular dunha festa como é a festa de Todos os Santos e, como sempre, tomamos medidas, levamos facéndolo meses, estamos estendendo medidas que xa tiñamos adoptado na provincia de Ourense en función de datos epidemiolóxicos, estamos estendendo a outras cidades e outros concellos con criterios tamén epidemiolóxicos. Nos concellos afectados, a Policía Local xa comezou ás 3 da tarde a facer controis para garantir o cumprimento das novas restricións, como este nun dos accesos a Poio. Quedan limitadas as entradas e saídas nestes tres municipios, aínda que sí pode haber desplazamentos entre eles. É dicir, un veciño de Pontevedra pode cruzar a Ponte da Barca para ir a Poio sen ningún tipo de xustificación, pero non poderá ir visitar un cemiterio do Concello de Barro, por exemplo. Ademais, as reunións sociais quedan limitadas en Pontevedra, Poio e Marín a persoas conviventes. Mantense no nivel 2 que ten toda Galicia ahora mesmo, con limitación de número de persoas que se poden reunir, pero engadimos neste caso, e dada a situación epidemiolóxica que quedou xa claramente detallada, engadimos neses concellos a limitación de reunións a solo convivintes. O resto das restricións nestes tres concellos mantéñense no nivel 2, polo que bares e restaurantes poden seguir atendendo aos seus clientes no interior cun aforo do 50% sen consumo en barra e coas terrazas ao 75%. As medidas buscan reducir desplazamentos innecesarios e evitar encontros familiares que son nestes momentos o principal foco de contagio, máis aínda tendo en conta a gran cantidade de viaxes a cemiterios que estaban previstas para os vindeiros días. Tamén queremos poñer no contexto da fin de semana que comeza e que, como saben, é unha fin de semana tradicionalmente de traslados polas visitas aos cemiterios, reunións familiares, etc., que son, como levamos tempo dicindo, un dos principais focos, lembramos, dos brotes e dos contaxios. As restricións vanse revisar o vindeiro martes cando se vai reunir de novo o Comité Clínico para analizar a situación da pandemia en Galicia. Estas medidas tamén se aplicaron no resto de grandes cidades do país e tamén noutros concellos de menor entidade, pero nos que a situación epidemiolóxica tamén é complicada.